Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas a un episodio moi especial de A Debate no Eirado. Hoxe faremos fincapé no emprendemento autónomo en Galicia. Ademais, debo dicir que estamos nun lugar ben especial. Estamos no Polo de Emprendemento e Apoio ao Emprego de Silleda. Emprender non é un camiño sinxelo, pero debemos saber que non estamos sós. Porque en Galicia contamos cunha ferramenta moi especial, que é a Rede de Polos de Emprendemento e Apoio ao Emprego da Xunta de Galicia, que apoia aos emprendedores en todas as súas fases, estean na fase que estean. Non quero que isto se converta nun speech, entón quero que coñezades xa a xente que hoxe nos acompaña. Comezamos por aquí con Sara, se vos parece. Hola, que tal? Eu son Sara, veño de Vigo e, dedícome a nutrición, son nutricionista. Aitor. Que tal? Eu son Aitor, o meu proxecto chamase Cultivo Galego e o que fago é cultivo sostível de alimentos e tamén impartimos cursos e charlas sobre este sistema de cultivo. Seguimos con Ana. Eu son Ana Prieto, son CEO da Madrigueira de Pichi, estamos en Bergondo e temos unha aula da natureza para pequeniños e máis maiores. Eu son Mónica e son gandeira en As Vacas dos Meus na Serra do Xistral. Pois agora xa feitas as presentacións, que vos parece se introducimos un vídeo para que nos explique un pouquiño máis a temática que imos abordar no programa de hoxe. Así que, dentro o vídeo. Galicia é unha terra con historia, con raíces, pero tamén con futuro. Cada vez máis mozos e mozas se apostan por emprender aquí, por crear o seu propio camiño e por innovar sen marchar fora. E para acompañarnos neste emprendemento, Galicia conta cunha ferramenta fundamental, a Rede de Polos de Emprendemento e Apoio ao Emprego da Xunta de Galicia, uns espazos que orientan, acompañan e converten unha idea nun negocio ideal. Galicia conta con 15 polos de emprendemento esparcidos por todo o territorio galego. Aquí nacen proxectos sostibles, innovadores, conectados ao territorio e co espírito de quen quere construir futuro dende Galicia. É o caso de Miguel Aitor, que puxo en marcha Cultivo Galego, un proxecto de agricultura biointensiva e sostible que combina saber tradicional e innovación para producir alimentos frescos, locais e respectuosos coa terra. Neste programa escoitaremos experiencias reais de mozos e mozas que decidiron emprender en Galicia, demostrando que aquí tamén se pode crear, innovar e crecer. Todos os proxectos xorden dun motivo, dunha causa. Por que emprendestes vos? Comezamos por aquí, con Sara xa. Eu emprendín por unha razón moi sinxela, que foi o feito de que no meu oficio na nutrición, realmente, se te queres dedicar á clínica, que é o que eu me estou dedicando, non hai nin oportunidade real de estar nun traballo que te permita ter un soldo fixo mes a mes, e logo, o tema da seguridade social todavía está un pouco verde, entón, pensei que a mellor opción era simplemente emprender para a clínica e xa. Ti emprendiches polo mesmo motivo, Aitor? Eu emprendín porque dende moi novo sempre quixen ter o meu propio proxecto, non sabía moi ben o que quería ter, e cando acabei os estudos, eu estudei música no conservatorio, decidín comezar con algo, entón busquei algo que con poucos cartos fora necesario para todo o mundo, eu fora algo sinxelo de vender, e comecei coa alimentación, puse unha plantación de limoneiros, xa puxen de maneira ecolóxica, sempre tive moita inquietude por o ecosistema e como o ser humano afecta a ese mesmo ecosistema, e o que teño agora é unha evolución de 8 anos de comezar cunha plantación de limoneiros. E por esta banda, cal foi o motivo que vos levou a emprender? No meu caso foi moito a conciliación familiar, tiven un pequeniño que, descubrironse un trastorno no neurodesarrollo e eu necesitaba estar máis na casa e crialo máis, entón tiña este proxecto na mesilla e foi como o impulso de poder estar con el e criarlo no rural. Por aquí, Mónica. E no meu caso foi o falecemento repentino de meu pai, que tiven que facerme cargo da ganadería. En principio, o plan era vender e por o camiño namoreime dos animais e dixen, creo que sí que o poido facer e dun xeito que significa algo para min. Entón, aí estamos. Cal dirías que foi o maior reto neses primeiros pasos? Ui,
O maior reto foi enfrentarse a un campo no que non tes experiencia. E ao mesmo tempo, esa foi unha grandísima sorte porque me fixo descubrir un montón de cousas moi bonitas que foi o que me fixeron quedar. Vamos, que ese reto tamén, por outro lado, foi un agasallo. Sí, un agasallo da vida, efectivamente. E por aquí, cal dirías que foi o maior reto? O maior reto foi crear un proxecto dende cero e, ademais, que non tiña competidores, era totalmente novo, polo cal non tiñamos moita auga na piscina, non, para tirarnos. Eu penso que sí, que foi ese. Por aquí, os vosos retos. Para min reto como tal ao principio, como ninguén facía o que eu facía, había moita falta de sardiñeiros, bueno, foime sinxelo, e si ao final agora nestes últimos 2 anos o maior reto foi encontrar unha finca para poder cultivar. Sara? Vale, eu, bueno, penso que o maior reto foi máis a nivel persoal, no feito de dicir que eu pois valgo o mismo que o resto, e que podo emprender tamén, que teño que quitar os meus medos e tirar para adiante, e sobre todo, bueno, sentime un pouco identificada con Ana polo tema de que, pois, como que se sentía sola nese aspecto, que non tiña ninguén con quen, digamos, facer unha similitude, porque, bueno, eu dícome sobre todo o tema de, bueno, dos nenos, mulleres posparto, embarazadas e tal, entón, pois, quizáis é un mundo un pouco máis descoñecido tanto para nós como nutricionistas como para o resto, de dicir, pois, igual o meu pequeno necesita este tipo de especialista, entón, un pouco facerme ver. Non sei se vos pasou a todos, pero sí que é certo que a hora de aprender parece que nos tiramos a un baleiro do que non sabemos nada. Que cousas vos gustaría ter sabido que sabedes agora cando comezastes? Vale, boa pregunta. Vale, eu vou tirar máis a nivel creo que cousas burocráticas, por exemplo, porque así pensando no que me axudou o polo, pode ser, por exemplo, pois a entender igual pois como ler unha factura, que claro, na miña carreira de nutrición, pois obviamente ninguén te ensina a ler unha factura, a saber o que te están dicindo nun contrato, nin nada diso, entón quizáis eu diría, pois tirando por aí máis que nada. Sempre fui moi autodidacta, pero sí que me houvese gustado que alguén que xa soupese me dixera, mira, o que pon o libro é verdad, pero cando leves a práctica cambia moito. Non é, se o libro pon isto e o faz así, nun entorno como é o cultivo, depende moitas cousas fora da simple planta. Eso sí que me houvese gustado que me dixera. Ese acompañamento, porque é certo que é un camiño de sorpresas, non? A ver por aquí, que vos gustaría ter sabido? Bueno, coincido con Sara con todos os temas de licencias, burocracias, cos ayuntamentos, que é certo que o noso axudou moito, non? Pero sí, todo o tema, por exemplo, xa cando estás medrando un pouquiño que queres presentarte algunha licitación, por todo o tema administrativo, pois perdes moito tempo. E un emprendedor non está para perder tempo, precisamente. O tempo ouro. É máis cando comeza, non? Mónica, non sei a ti que che gustaría ter sabido. Pois eu gustaríame haber tido máis confianza en min, de que non ten que salir todo perfecto á primeira, deixar de castigarse tanto, que se pode ir aprendendo polo camiño, non pasa nada, é que de feito hai que ir aprendendo polo camiño, e sobre todo aprender a valorar o que tes, que non ten por que ser o mellor do mundo, ten que ser o mellor para ti, que vai acorde co que ti faz e co que ti queres chegar a facer, e iso é o máis importante, saber sacarlle partido a eso. Pois agora que falas da confianza, Aitor, a ti que te levou a decir, merece a pena investir ou emprender aquí na agricultura sostible? Que foi o que che dou confianza para emprender nisto? A ver, xa non contemplei dende un principio facer agricultura de outra maneira. Eu o que fago porque considero que é como hai que facer. Despois, a facilidade, entre comillas, que hai en Galiza de dedicarse ao campo, e tamén un pouco eu o proxectei de maneira que todo o mundo necesita comer. Entón, eu vou facer un produto que va a ser sinxelo de vender, e foi un pouco polo que tirei por a natureza. E Sara, ti, no teu caso, non tiñas experiencia previa, eras unha persoa moi nova, como foron eses inicios? Moito medo? A ver, si medo, tamén moita ilusión, no sentido de que eu penso que o bo tamén que ten emprender e que é algo totalmente teu, no que ti, pois, podes sacar os beneficios, tamén os presuicios, obviamente, pero sí que é certo que ao final
a ver, non é lineal, entón aprendes un montón, pero tamén o inicio é moi duro porque custa moito, pero logo, cando comezas a ver os frutos, a verdade é que é unha cousa super bonita, porque ao final é o teu esforzo e o teu traballo. É o que merece a pena, non? Cando ves eses froitos. Sí. No teu caso, Mónica, ti detectaches unha necesidade. Había que facer unha plataforma que conectase de alguna maneira as empresas e os emprendedores. En que momento detectas que fai falta isto? Bueno, pois eu cando me iniciei na gandería era moi inexperta en moitos campos. Eu estudiei e veño de outra profesión totalmente diferente e nunca me dediquei ao campo. Entón, atopeime con moitos retos e necesitei de moita xente. A min enseñaronme a ser gandeiro os meus veciños, me apoiaron en todo, iso é unha experiencia que é unha pasada. Cando quería contratar persoal, era moi difícil encontrar, porque nas aldeas cada vez hai menos xente, hai menos profesionais. Bueno, isto agora xa está pasando nas cidades tamén, xa non é tan fácil, non? Bueno, non pensar que o rural está solo relegado a profesionales do sector primario, tamén se necesitan nutricionistas, tamén se necesitan abogados, periodistas, de todo, non? E non hai. Entón, pareceume moi importante crear unha ferramenta na que se dé a coñecer unha rede de contacto entre a xente que vive no rural e a que quere vir vivir a él e a que quere quedarse aquí, que é moi importante. Entón, pareceume básico apoiarse en 3 pilares, que son emprego, vivenda e crear comunidade entre nós. Faz fincapé, sobre todo no rural, porque, Ana, ti no teu caso, que foi o máis complicado de crear este proxecto educativo e ambiental precisamente no rural? Bueno, ao principio sí que foi todo un reto, como din ela, eu viña da cidade, pero sí que tiña claro que quería que todos os nenos da cidade, do pobo, poidesen acercarse á terriña, tocar a terra, estar cos animais, non? Para crear como ese sentimento de que temos que coidar o planeta, porque é moi fácil contalo na aula, pero non funciona, non tes como ese sentimento hacia os animais. Entón, o máis quizás difícil foi aprender todo dende cero, porque eu son bióloga, pero claro, 2 libros e dar o salto non ten nada que ver. O que decía Aitor, que facelo non é o mesmo. Eu tiña un fillo e agora teño 17 animais, un invernadeiro, é moi diferente. Entón, aprender día a día, efectivamente co apoio de todos os veciños, de todos os profesionais que coñecen nos polos, moitas outras asociacións como a ECO de muxeres da Coruña. Entón, tamén deixarse un pouco a asesorar e ver que non tilles todo perfecta, senón que teñes que escoitar moito. Porque emprender non é un camiño fácil e facelo acompañado, como estás a dicir, igual da axuda que vos prestan os técnicos da rede de polos, é fundamental. Eles falaramos das subvencións, de formacións, de diferentes cousas, pero como chegades vos a coñecer esta rede de polos? A ver, Aitor, ti como foi? Pois eu, a verdade, non me acordo exactamente como cheguei aos polos. Eu entendo que cheguei por algún círculo de emprendemento, así, ou a Red Emplea Verde, ou algo así. Bueno, despois, unha vez entras aí, pois xa tes un acceso a outros emprendedores, porque eu, por exemplo, no meu caso, sempre estive como un pouco só. Nadie se dedicaba ao campo e tampouco moita xente emprendía. Entón, sempre o de, vas a emprender, mimaos autónomos, mimá non o fagas, mimá non sei que. Si non tienes ningún referente, ningún apoio no que... A ver, a miña familia sempre foi emprendedora, pero no que é o meu círculo de amizades e da miña xeración, non. Ti como chegaches á rede de polos? Pois mira, eu, sinceridade a tope, a min un día a miña nai chegou a casa e me dixo, ois, entereime disto, interesache ou non? E eu, bueno, pois nada, vamos a investigar, non sei que, vin un pouco de que iba o tema e dixen, bueno, pois está ben, porque eu, como dixen, non teño nin idea de nada relacionado con emprender. O que dicía Aitor, na miña familia, nos meus amigos, no meu entorno, non coñezo a ninguén que emprendera, entón dixen, bueno, pois alguén terá que ensinarme o basiquito de todo. E por aquí, como chegastes a eles vos? Eu polo meu irmán tamén, que boca tamén a boca ao final, é emprendedor, é o mellor, é o mellor. Chamoume, díxome que falara co polo de Ferrol, que ademais eu cheguei e casi acababan de abrir as portas, entón fun case dos primeiros proxectos, conectei moi ben con Laura e co equipo do polo, xa quedeime e levamos 2 anos e medio, case 3. Mónica.
Pois eu buscando. A única que buscou, Buscando porque, bueno, estaba máis perdida que un pulpo nunha cacharrería, entón necesitaba apoio técnico e tamén ao final encontrei apoio emocional porque encontreime un equipo de tutorización que non só estivo aí para ensinarche pois, por onde anotarte, por onde buscar, o que, bueno, certas cousas, non? Era tamén o poder falar, a veces incluso mandarche un WhatsApp de oye, que, presentaches aquelo, mira que sacaba o plazo. Por aí quería ir. Que atopastes ali que realmente vos axudou? Porque ti non solamente falas de apoio técnico, sino do emocional, chamaba a atención. Sí, porque é moi importante. Emprender está moi ben en moitas cousas, pero tamén é duro. E hai moita soidade polo camiño. Tamén é unha carreira de resistencia. Hai que, bueno, porque non sempre veñen vendadas, pero é que é normal. E sobre todo os inicios suelen ser duros e máis en campos, pois como vexo os meus compañeiros, por exemplo, que están sementando un camiño, facendo eles, están sendo referentes para a xente que veña despois detrás se atope que ese camiño xa empezaron a facelo outros, e son a pasada. No meu ámbito, por exemplo, na ganadería, eso xa está máis andado, aunque eu vou un pouquiño por outro lado, como eu digo, son gandeira a miña maneira, pero, bueno, ainda así eu xa tiña un camiño máis feito, e neso creo que os meus compañeiros ahora falarán, me parece moi valente. Coincidides ca vosa compañeira? Sí. O apoio emocional para min foi vital e tamén o ter os pés no solo, non? A realidade, se ven que o proxecto non vai ter un bo fin, tamén cho din, ou Ana, revisa isto, porque non nos acaba de un pouco de cuadrar, entón a realidade tamén que che dan é moi importante para que unha persoa que ten unha gran ilusión tamén poda chegar a un bo fin, non? Porque vos cal diríades que é o maior valor desta rede de polos? Para min, a rede en sí, a xente que está na rede, tanto os profesionais como os que recurrimos á rede. Eu coñecín nos 2 anos que coñezo as redes máis xente que nos anos anteriores. E por aquí, cal dirías ti que é o maior valor que che aportou isto? A ver, a min o maior foi atoparme cunha persoa, como dixo a compañeira, que ao final ves que é un profesional que te pode axudar e sobre todo, pois outra vez o que dixo Mónica, basicamente, o tema tamén emocional, porque sí, que te digan como facer as cousas, que te acompañen, está moi ben, pero logo a nivel emocional, quen te soporta? Quen te vai contestar un WhatsApp de ostras, es que creo que la lié muchísimo por esto? Non, é que ao final, si estás solo, si a túa familia non emprendeu, si non tes esa rede, ao final é que te sintes parvo directamente. Aquí o acompañamento entón marca a diferenza, sin dúbida. Justamente, para min sin dúbida, porque a ver, ti podes preguntar ao ChatGPT, pero si non é o tes, mesmo claro, que che contesta unha persoa, non? si tes unha persoa que sabe o que te está dicindo, pois é moitísimo Si Mónica mellor. estaba sentindo... Sí, porque é que igual desde fora non se ve tanto, pero cando estás aí eres emprendedor, claro, non lle vas dar a turra aos teus amigos que dirán, que pesada con este. Exacto, xa non hai outra. Exacto. Teño aquí unha chuleta porque claro, é que o que a rede ofrece é múltiple, entonces son tantas cousas porque son, por exemplo, acompañamento e asesoramento continuado, que é o que estabades a falar, metodoloxía común, variada e adaptada a cada proxecto. Isto vivístelo? Sí. Unha titoración con profesionais de primeiro nivel, bueno, é unha ámbrea de cousas máis. Todo isto vos serviu para facer ese camiño, non? Que de primeiras parecía un pouco borroso. Sí, a min o que me axudou moito é a poñer os pés no chan, porque eu teño sempre moitas ideas para facer, moitas ideas. Teño aí un batiburrillo de cousas. Claro, dicirme, a ver, o que moito abarca, pouco apreta, entón vamos a centrarnos nunha cousa. Tes moi boas ideas? Me di, eso está moi ben, pero... Todas xuntas non se dá. Claro, hai que ir unha por unha, eso a mí axudoume moito, porque eu divago moito, estou facendo unha cousa, estou pensando na seguinte que vou facer e aínda non rematei a que estou facendo. Coincidides, puxo vos os pés na terra, non? Porque sí que é certo que a hora de emprender queremos abarcar tanto, non?
A todas vos ocorreu? É esencial, tamén se me escapou de mencionalo, pero cando dixo Ana é que é algo básico. Dicir, ti estás montando un negocio e tens que vivir desto, o sea, que ten que dar. Entón, é moi bonito ter unha ilusión, é moi bonito ter un soño, porque ao final, pois eso axúdache a que avances e todo saia ben, porque todo vai coordinado, non? Pero ten que dar, claro. Entón, hai que ser consciente tamén desa parte que é a realidade. Hai unha idea que queremos deixar clara neste debate e é que Galicia non soamente é terra para traballar, que tamén temos fama de traballadores, pero tamén é terra para crear e para construir futuro. Entón, vou vos preguntar, por que credes vos que Galicia é un bo lugar para emprender? Pois, a ver, para min, así, falando neste entorno e tal, o primeiro por toda esta rede de apoio, por todas estas asociacións que un pouco pois miran por nos acompañan e tal, e logo sí que é certo, a ver, descoñezo un pouco se noutras comunidades pois teñen pois estas cousas da Xunta, igual tanto a nivel apoio como tamén falo a nivel económico, co tema das subvencións, que son todas como moi personalizadas, que van como moi ao detalle. A min iso sí que me parece tamén algo, un punto a favor, digamos, tamén para emprender en Galicia, e logo, pois, bueno, tamén, pois, un pouco, vaya, xa que temos este territorio que tamén, pois, moita xente pensa que o mesmo de sempre, pois, terra, facer, pois, traballo, digamos, de antes, non, en plan, entendedeme, sabes? Pois o típico cliché galego, pois, un pouco dicir, que aquí hai mogollón de pymes, hai mogollón de xente que vai emprender no mesmo, pero cun xiro diferente ou noutras cousas totalmente distintas. Aitor, por que en Galicia? Bueno, principalmente porque son de aquí. Pero sí, eu penso que tamén o tema de emprender aquí é importante que o faga xente de aquí, porque se os propios habitantes do lugar non poñen en valor o seu territorio, ninguén de fora vai poñer en valor un territorio que non é o seu. Entón, tamén creo que hai moitísimas posibilidades de emprendemento en xeral, pero en particular en Galicia, sobre todo no rural, hai moito que facer. Tamén é certo que agora faise moita política de emprender no rural, co tema de nómadas digitais. Eu aí gustame facer unha diferenciación entre emprender no rural e dende o rural. Entón, unha gandeira emprende no rural, as fincas límpanse, as uvas recóllense, os prados. Un abogado, un arquitecto, un piloto de drones que ven traballar online dende o rural non emprende no rural, emprende dende o rural. Ese arquitecto, ese enxeñeiro, que sea, non vai limpiar fincas, non vai producir alimentos, non vai cuidar parras, non vai facer que exista unha gandería. Entón, penso tamén que moitos dos recursos están destinando a internet no rural, que está moi ben, pero fai falla apoiar os gandeiros, os agricultores, para que esa xente non teña que ao final ir á cidade a mercar, porque non hai cultivos na aldea na que está co 4G. Gústame moito que fagas esta diferenciación, porque, bueno, creo que facedes todos fincapé no emprendemento ligado ao territorio, non? Por que pensades vos que Galicia é un bo lugar para emprender? Bueno, no meu caso é que non podía ser de outra maneira, porque o meu proxecto nace precisamente para eso, non? Para acercar os nenos das cidades galegas de novo á terra, non? A que teñan ese sentimento polo rural. Entón, tiña que ser Galicia sí ou sí. E, ademais, bueno, considero que temos formación nas 4 universidades da nosa comunidade enormemente, temos profesionais galegos que non hai que irse fora, non hai que apoiar aquí os científicos, hai que apoiar, pois, efectivamente, a todas as persoas con formación e sen formación, pero que queren traballar no rural tamén. Por aquí, Mónica. Bueno, Galicia, obviamente, pues, pásame como Aitor, que eu son de aquí, entón, Xa non aquí hai teña outra que ser. explicación. Sí que hai, sí que hai. Hai unha vinculación moi importante ao legado da familia, de non deixar que todo o que eles traballaran para poder chegar a eso, con unhas finquiñas, unha casa, unhas vacas, eso foi un traballo con moito esforzo, tiveron que emigrar, tiveron que facer moitas cousas. A min dábame unha pena moi grande que eso quedara aí, non, abandonado. Obviamente, pois a vida evoluciona, cada un chega o seu camiño, pero se podes, por que non? Entón, pareceume importante darlle unha voltiña á miña vida e enfocalo aí,
E logo porque considero que temos a responsabilidade de ser custodios da nosa paisaxe, do noso territorio e cuidar del. Ti que dirías que lle achega o teu proxecto ao territorio no que se atopa? Pois, precisamente eso, eu faigo gandería con ese sentimento de responsabilidade co medio, de que isto é algo prestado, como hai unha frase que me gustou moito que escoitei fai uns días por Instagram ou algo así, que vivimos nun mundo que lle tomamos prestado aos nosos fillos. Entón, isto hai que devolvelo, non? Podendo ser mellor do que estaba. Pois hai que cuidar del. E, bueno, pasan moitas cousas, como cada vez hai menos xente, o abandono, os incendios, e moitas outras cousas que, pouquiño a pouco, iso pode estar nas nosas maus. É moi difícil, pero é asumible. No voso caso, que lle aporta o voso proxecto ao territorio? Bueno, eu penso que aportalle, ou quero pensar que lle aporta conciencia, conciencia efectivamente na protección da nosa terra, do noso planeta, unha visión quizáis máis cariñosa que os nenos xa non teñen, ou non todos, diría eu. Entón, quero pensar que estamos facéndolo e que vai calando un poquinho a pouco nesas xeracións. Agardemos que sí, por aquí. Pois eu penso, por exemplo, no sistema de cultivo que teño, o que aporto principalmente unha regeneración do chan, da biodiversidade, e despois o meu obxectivo, que eu promulgo tamén, é levar a xente unha alimentación de calidade a un prezo xusto. Non por ser dun tipo de cultivo sostível ou regenerativo ou ecolóxico, ten que ser máis caro. Eso a min parece unha penalización. E despois todo o tema da divulgación e da formación, o obxectivo que eu teño é que a xente máis xoven senta un atractivo por o emprendemento rural. Eu penso que agora que estamos recollendo é o froito da semente que se fixo fai 20 anos, ou 25 ou 30, que vai á universidade, abandona o campo, vai á cidade, a cidade é o mellor. Entón, hai unha desconexión total, a xente, eu cando dou unha charla nun instituto, os máis novos, pensan que o campo é 12 horas de sacho, como o seu, xa non o seu avó, senón facía o seu bisavó, e xa non é iso. E todos me preguntan, canto ganas? É o primeiro que me preguntan, pois gano vivo ben. Vivo ben, non estou 12 horas no campo esclavizado, é unha, bueno, eu penso que... Sí, creo que é unha mensaxe que temos que transmitir, ao igual que hai anos se transmitía ao contrario, hai que ir criando as xeracións noutra crear ese relevo xeneracional, senón non vai aparecer por si só. Unha persona de 40 anos non a vas convencer agora. Igual sí, pero é moito máis complicado que diga, vou abandonar este bo posto que teño na empresa e vou a ir vou montar unha granxa de vacas. Non... Pero non é o común, non é o común. A xente di, eu quero ser enxeñeiro, quero ser piloto de drones, pero nadie, moi pouca xente di, eu quero ser xornaleiro. Non, e faltan xornaleiros, faltan fontaneiros, electricistas, un pouco eso. Sara, no teu caso, que lle aporta o teu proxecto ao territorio? Pois mira, eu non podo falar do rural, porque son de Vigo, non sei se é a cidade máis grande de Galicia ou a segunda, pero bueno, vamos, que de rural nada, iso dende logo. Pero bueno, sí que é certo que bueno, no meu campo na nutrición en Vigo, pois obviamente hai mogollón de nutricionistas, entón tes un pouco que diferenciarte do resto, tes que facer algo sempre pois diferente, porque non estás ti solo. Entón, no meu caso, que na nutrición materno-infantil, eu o que penso que aporto é quizáis ese profesional que nais e pais de pequenos ou persoas, mulleres embarazadas ou, incluso no caso da nutrición xeral, poderme acercar a eles dunha maneira que quizáis outros profesionais que coñecen non o poden facer. E logo tamén xa non só de cara ás persoas, sino de cara ao resto de compañeiros sanitarios, de cara a acompañar aos fisios, de cara a acompañar aos pediatras, aos gines, un pouco facer ese acompañamento e dicirles, es que non tes ti que sabelo todo, que ti fixeches unha carreira que está xenial e abarca de aquí a aquí. A miña colle o que a ti te falta, entón conta conmigo tal e como eu conto tamén contigo. Complementarse. Efectivamente, co resto de profesionais. E vos como vedes Galicia dentro de, non sei, 5, 10 anos se segue apostando polo emprendemento? A min gustaríame vela moita máis chea de xente.
de proxectos ilusionantes que respeten o medio e o conserven. Bueno, creo non, que chegou para quedarse, a tecnoloxía ven aí, está aí, a vida xa non se proxecta sin ela, entón seguramente haxa proxectos moito máis tecnolóxicos, espero que siga todo para diante, evolucionando en positivo. Ana. Eu coincido moito coa compañeira, penso que oxalá sexa máis tecnolóxica e podamos tamén acercar un pouco a tecnoloxía ao rural, pero sempre convivindo e cuidando da terra. Espero que o rural este moito máis poblado e con moitos máis especialistas, porque é necesario. Sara? Pois a ver, eu vou ser un pouco demo, creo. Ten que haber variedade de opinión. Claro, por iso mesmo. Entón, bueno, obviamente coincido con Mónica e con Ana do que din pois que oxalá pois haxa máis profesionais, veamos Galicia pois con xente nova, con ideas diferentes daqui a 5, 10, 15 anos, pero eu tamén o que vexo é que aínda que haxa apoio, necesítase moito máis, porque a min pareceme que polo xeral sí que é certo que pois as empresas, evidentemente, tardas un tempo en ver a luz ao final do túnel, non? Pero sí que é certo que as pymes, sobre todo, nós como persoas que traballamos, que somos unha pyme, unha super mini pyme dunha persoa. Entón, eu o que vexo que ás veces non se nos dá esa importancia, non se nos dá como ese empuxón, sabes? Como que nos teñen un pouco en plan, bueno, pois se funciona, funcionou, e se non, pois é uno. Que máis dá? É como, bueno, tampouco é así, sabes? Ao final, se nos medramos, se nos crecemos, se nos dan como esa oportunidade a nivel empresarial, pois quizáis podemos facer algo pois moito máis grande, que pois igual poida axudar a moita máis xente da que xa estamos axudando e colaborando. Aitor, ti de acordo coa compañeira? Sí, totalmente. Eu, a verdade, espero que Galiza poida ser un referente rural, de que se pode recuperar o rural e xerar emprego de calidade e, bueno, convertir o sector primario en primeiro sector. Que te diríades agora a un mozo ou unha moza que se atope na situación na que vos tamén estivestes, que quere emprender, pero que ainda estea con medo? Que lle diríades? Seguimos xa por aquí. Eu que o medo, nada, fora, que non... O medo sempre se ten, pero que non sexa o medo que che impida emprender. Que se pode facer, que a tempo de traballar nunha empresa sempre estás, que cando eres xove tes moita máis enerxía que cando eres máis adulto, e que, bueno, recurra aos polos, ás diferentes entidades de apoio ao emprendemento que van encontrar moito apoio e moita guía. Sara, ti que lles dirías? Pois unha única palabra, moitísimo ánimo, a verdade. Moito ánimo, sí, vamos a ser realistas, é moi bonito, pero tes que ter paciencia, tes que estar moi animado, o que di Aitor tamén, se és unha persoa máis nova, quizás teñas máis enerxía todavía, teñas pois unha boa rede de apoio. Sobre todo, paciencia, ánimo, que ter moita labia, que non te dé medo falar coa xente, quitar a vergoña, que tires un profesional como outro calqueira, que estudeches unha carreira, que ti sabes o que estás facendo, entón, vai e falo ben, e xa está. Por aquí, que mensaxe deixamos logo? Bueno, eu lle diría que deixasen dun lado a mente un pouco perfeccionista, que se centre no optimalismo, de saber o que teño e o que quero facer, e ir tirando, que teñan efectivamente moita paciencia, moito tesón, que é moi importante, e que se apoien nunha red sana de profesionais e de compañeiros, non? Que se xunten con moitos máis emprendedores, que ao final a ilusión pois contaxias e se estás nun día un pouco máis baixiño do proxecto, pois sempre ayudan un pouco a manterte, non? Contento e ilusionado. Mónica, tes a última palabra. É o que di Ana, eses días existen, están aí, bueno, hai épocas nas que veñen bastante, pero eso non pode arruinar a ilusión, entón, hai que buscar apoio técnico que te axude a facer as cousas ben, con un sentido práctico, con unha viabilidade económica, e sempre sin perder a esencia do que ti queres mostrar e representar nesa empresa. Tes que ter uns valores, unha misión e unha visión. Eso é moi importante. E moita paciencia. Moita paciencia, non digo polo baixo, pero fai falta tamén.
Pois rapaces, rapazas, eu creo que xa non queda nada máis por dicir, somente darvos as grazas. Eu creo que hoxe aquí pois compartistes as vosas historias de emprendemento e demostramos que é posible emprender en Galicia e que non estamos sós, que aquí hai ferramentas que nos acompañarán. Así que moitísimas grazas e ata a próxima. Un biquiño.